Esta exposición chamase Nosoutras en Rede e está enfocada para dar visibilidade ás mulleres, os transxéneros e os homes que queran participar tamén. É unha oportunidade que se nos dá ás mulleres para que sexamos moito máis visibles. Este árbore significa o árbore da vida e na vida estamos todos. E está a diversidade, está as artistas, están as mulleres e é o árbore da vida. Nesta parte da sala están as obras de Cristina Basanta e Lucía Vila. Son dúas artistas que traballan, teñen obra cada en súa soa e logo teñen obra en común. Cristina Basanta traballou con telas, anacos Ela di que vaciou o armario da súa avoa. E Lucía Vila, que é unha artista mariñana que pinta coa súa propia sangue. Vita é unha artista que se incorporou no Pazo de Tobar e que traballa coas palabras. Escribe as palabras en pedras. Laura Varela é unha artista con unha grande sensibilidade, explora o efímero e ao mesmo tempo eterno que é o sentir a través da fotografía. Paula Cabaleiro participou en talleres no Museo Thyssen. Estas pezas fixéronse con distintos colectivos. A obra de Carmen Porteiro, que é unha fotógrafa mariñana tamén, con unha grande sensibilidade e para mí moi interesante. Paula Nolla fala dos excluídos da sociedade e dos invisibles que loitan por estar presentes. Mary País fala da interculturalidade e a mezcla o mundo global que temos. E aquí vemos a obra de Ana Costas e de Mónica Mura. Esta peza, como casi todas as miñas obras, falan da muller e falan dos problemas que ten a muller, e eu digo que traballo cos sentimentos, cas emocións, e trato de contar con cada peza unha historia.
Nesta sala podemos ver a obra de Cristilandia e, ademais, a obra de Elvira Fente. Elvira Fente fala sobre a identidade femenina. Esta é unha instalación dun artista que se chama Reme Remedios e fixemos un círculo de mulleres artistas. Estuvemos traballando toda unha mañá e cada unha de nós fixo unha desas pezas que vedes que cada unha expresou os seus sentimentos. Ela chámalles relicarios. Christopher é un home trans que conseguiu a súa identidade a través da arte. E nesta sala podemos ver as fotografías de Julio Leira que falan da vida cotidiá en África. Tamén podemos ver unha peza de luz de arriba que fala, como sempre, da feminidade e da Escola de Doloriñas, que é un cadro que está no Museo de Lugo. E, ademais, ten un vídeo no que se poden ver distintas instalacións que fixo, incluída a tan famosa da Muralla de Lugo. Son de artistas que traballan en nosotros en rede e falan da diversidade.